Na manifestación participaron numerosos colectivos sociais e educativos, representantes do Bloque Nacionalista Galego e do Sindicato Nacionalista CIGA. Todas as consignas e pancartas pretendían a defensa do idioma galego. Segundo os organizadores, a convocatoria buscaba non prexudicar a ninguén e defender o dereito básico a poder vivir con normalidade na nosa lingua. Milleiros de manifestantes nun acto que xa foi considerado como histórico polos organizadores. A Mesa pola Normalización Lingüística fala de 50.000 asistentes, 20.000 segundo a policía. Xunto a eles, persoeiros políticos da cultura e da sociedade galega quixeron deixar claro que na defensa do galego non permitirán nin. Mentres moitos dos manifestantes aínda tentaban sair da Alameda, a Praza da Quintana xa se enchía de pancartas e cánticos en prol da lingua. Alí deronlle lectura a un manifesto apoiado por máis de 20.000 sinaturas. Que no dé marcha atrás en el uso de la lengua autonómica en la enseñanza y que no derogue el decreto de normalización lingüística que potencia el gallego por encima del castellano.